Ola, como están? 2 anos de prisión e unha multa de máis de 580.000 euros. É a condena que lle foi imposta o exalcalde Gerardo Conde-Roa, considerado culpable dun delito de fraude fiscal por non terlle pagado a Facenda o IBE da venda dunhas vivendas construídas pola súa promotora no ano 2010. A sentenza coñecíase a última hora donte e o abogado do rexedor popular xa anunciou que presentará un recurso ante a Audiencia Provincial da Coruña. Prospere ou non ese recurso, Conde-Roa non irá á prisión porque non ten antecedentes penais. En canto á multa, a cantidade imposta, 580.000 euros, é xusto o dobre do diñeiro que o exalcalde defraudou a Facenda. Segundo a sentenza do xulgado do penal número 1 de Santiago, Conde-Roa actuou con dolo evidente ao non abonar os 290.000 euros do IBE da venda de 60 vivendas construídas por Geslander, a promotora da que era administrador. Ademais, a xuíza rexeita os argumentos do rexedor popular e do seu abogado, que culparon os seus asesores en materia fiscal e reiteraron que Conde-Roa tiña vontade de pagar a súa débeda porque, di a maxistrada, esa suposta intención non se materializou en nada. O letrado do exalcalde Ramón Sabín ten un prazo de 10 días para recurrir a sentenza que tamén condena a Conde-Roa a 2 anos de inhabilitación para ocupar un cargo público e a 5 anos de inhabilitación por o exercizo de actividades inmobiliarias. Pois como era de esperar, a condena imposto ao exalcalde suscitou hoxe as valoracións de todos os grupos políticos municipais. As primeiras, as do BNG, que cree que a sentenza demostra que o Código Ético do PP non abonda para estes casos porque, segundo el, Gerardo Conde-Roa podería ter sido alcalde de Santiago ata onte mesmo. En canto o PSOE son máis prudentes e só lembran que o Partido Popular ten a responsabilidade de ter designado a Conde-Roa como candidato á alcaldía de Compostela. O BNG está convencido de que a condena imposta a Gerardo Conde-Roa lle dá a razón. O fraude fiscal do que foi acusado o exalcalde de Santiago non era un delito menor e non pode circunscribirse ao ámbito privado, como sostén o PP. Para Rubén Cela, a sentenza coñecida onte demostra que o Bloque fixo o correcto ao solicitar a dimisión do exrexedor e evidencia que o Código Ético do Partido Popular non é acaído para estes casos. É imprescindível que as persoas implicadas abandonen de xeito inmediato por unha cuestión de elemental hixiene democrática os seus postos de responsabilidade. Eu creo que o caso do señor Conde-Roa o que ven a demostrar é que a ética política con mayúsculas, desde logo, está moi por riba do código ético do Partido Popular. Pensade que con ese código ético do Partido Popular na man, o señor Conde-Roa puido ser alcalde de Santiago até onte. Rubén Cela vai máis alá e asegura que se Conde-Roa é o único responsable do delito que cometeu, o PP é o responsable dunha fraude aos veciños de Santiago. Eu creo que o Partido Popular debe asumir a súa corresponsabilidade en todo este caso e en todo o que virá despois. Eu creo que o señor Conde-Roa cometeu fraude contra a Facenda Pública, pero o Partido Popular cometeu fraude ao conxunto dos veciños e veciñas de Santiago. Ademais, o voceiro do BNG lembra que están pendentes de resolución outros 4 procedementos xudiciais que salpican a membros do goberno. As operacións Manga e Pokémon, o caso Carril, e o asunto das facturas falsas no que está imputado Juan de la Fuente. Para Rubén Cela, non hai ningunha dúbida de que todos estes casos manteñen o goberno local paralizado. Máis prudente se amosa o voceiro do PSOE tras coñecerse a condena a Gerardo Conde-Roa. Paco Reyes lembra o seu respecto ás sentenzas xudiciais e máis cando di non son firmes. En todo caso, o concelleiro socialista fala tamén da responsabilidade do PP. O Partido Popular do que é responsable é de presentar na cabeza da candidatura a alcaldía da nosa cidade a alguén que nese momento cometeu uns feitos que teñen sido xulgados e tamén o Partido Popular é responsable de ter posto na candidatura ao Congreso dos Deputados unha persona que, insisto, se non lembro mal e non me bailan as datas, cometeu uns feitos sendo el deputado. Por lo tanto, esa entendo que é a responsabilidade política do Partido Popular. Reyes tamén lamentou non ter escoitado aínda unha petición de perdón por parte do PP. O voceiro do PSOE espera que esas desculpas cheguen cando exista unha sentenza firme. Moi distintas son as valoracións que chegan dende o goberno. A mensaxe é clara: o delito polo que foi condenado Conde-Roa non ten nada que ver cos cargos públicos que ocupou e o caso está pechado no político porque o exalcalde xa dimitiu no seu momento.
O discurso do goberno local en relación ao caso Conderroa non mudou despois de coñecerse a condena de 2 anos de cárcere que lle foi imposta ao exalcalde. O seu sucesor no cargo, Ángel Currás, insistiu en que sempre respecta as sentenzas xudiciais e asegurou que esta é unha cuestión persoal de Conderroa. Eu sobre sentencias nunca fago valoración, ninguna. Respeto moito as decisións xudiciais, sempre, e, por tanto, teño que respetala aquí tamén neste caso. Por outra parte, decir que realmente forma parte do ámbito privado dunha persoa que xa non está na vida pública, non está no Concello, e, por tanto, pouco máis hai que decir, non? Na mesma liña pronunciábase pouco antes a voceira do goberno. María Pardo lembra que Conderroa non cometeu ningún delito no exercicio das súas responsabilidades como alcalde e afirma que esta é unha cuestión que non lle afecta en nada á cidade. Ademais, a concelleira popular entende que no eido político o ex-rexedor xa pagou polo que fixo. Gerardo Conderroa, solo quiero decir que ha sido el único persona del Partido Popular que ha ganado por mayoría absoluta las elecciones en Santiago de Compostela. Volvemos a decir que estamos hablando de actividades privadas hechas anteriormente, en concreto pues, la construcción de un edificio, antes de dedicarse otra vez al ámbito público, como candidato del Partido Popular para ganar las elecciones. Y bueno, influidas por la situación de crisis que hay tantos constructores y personas pues están sufriendo y que es la situación que tienen. No vamos a comentar nada de la esfera privada del señor Conderroa y vuelvo a decir, lo que es el tema político está suficientemente saldado por el señor Conderroa. Ademais, María Pardo pon o acento en que a sentenza que se coñecía onte non é firme e contra ela aínda cabe recurso. O alcalde era preguntado pola condena imposta a Conderroa no acto de celebración do patrón da policía, os Santos Anxos Custodios. A celebración no auditorio estivo marcada polo recordo ás vítimas da traxedia de Angrois. Como cada 2 de outubro, o Corpo Nacional de Policía celebrou o seu patrón, os Anxos Custodios. Tras a tradicional misa na catedral, tivo lugar o acto institucional que desta vez se celebrou no Auditorio de Galicia e que estivo presidido polo subdelegado do Goberno na Coruña, Jorge Atán, e o alcalde Ángel Currás. O acto comezou cun minuto de silencio en homenaxe ás vítimas de Angrois e que o accidente do Albia marcou boa parte das intervencións dos representantes políticos e dos corpos de seguridade. O primeiro foi o xefe da Comisaría de Santiago que insistiu en que no caso da catástrofe do tren as cousas se fixeron moi ben. Disgusta, por lo menos a mí, e creo que a máis gente, pois algunas referencias que han aparecido en algunos medios criticando el dispositivo de seguridad y de emergencia que allí se estableció minutos después de sucedido la catástrofe. Insisto, lo hemos hecho muy bien y sin falsas modestias. Unha idea na que incidían tamén o comisario xefe da Unidade de Policía adscrita á Comunidade, José Antonio Álvarez, e o alcalde de Santiago. Sabarís insistiu tamén en que Compostela segue a ser unha cidade segura a pesar da crise. Neste senso, o xefe da comisaría confirmou que a criminalidade baixou case un 3% dende que comezou o ano. De enero a agosto, la delincuencia en Santiago, la criminalidad ha bajado un 2,7% con respecto al mismo periodo del año anterior. Hemos esclarecido el 40% de las infracciones denunciadas y hemos detenido por infracción penal a 350 personas. Seguimos trabajando. No acto tamén se entregaron distincións a 21 axentes do Corpo Nacional de Policía, en concreto 20 medallas brancas e unha vermella e 2 medallas á Garda Civil. Ademais, fíxose entrega dos diplomas aos 2 axentes xubilados este ano. E todo isto mentres continúan as investigacións en torno á morte de Asunta Basterra. Os investigadores que levan o caso continúan cas pesquisas centradas nas distintas probas recollidas no lugar no que apareceu a pequena e nos domicilios familiares. Os encargados da investigación puntualizaron que moitas das análises realizadas poden tardar semanas ou mesmo meses. Concretamente, en Madrid estanse a realizar as análises toxicolóxicas de ADN e de trazas, mentres que na Comandancia da Garda Civil da Coruña están a fondar nos indicios atopados nos rexistros, nas imaxes das distintas cámaras de seguridade e nos teléfonos de Rosario Porto, Alfonso Basterra e a pequena Asunta. Os investigadores volveron a insistir en que aínda non se pode determinar o móvil do crime e que de momento non se realizarán novos rexistros. Os pais da menor continúan no cárcere de Teixeiro.
á espera de que o xuíz José Antonio Vázquez Taín os volva a chamar a declarar. Ademais, nas próximas horas, o abogado de Alfonso Basterra podería presentar un recurso de apelación contra o decreto de prisión, como xa fixo a defensa de Charo Porto. De outra banda, a Asociación Clara Campoamor decidiu hoxe personarse na causa contra os responsables da morte de Asunta. Será o magistrado quen resolva se acepta esa personación. O Executivo local vai poñer en marcha novas obras de reparación de vías e beirarrúas no Ensanche. Unha xunta de goberno extraordinaria celebrada onte deulle luz verde o procedemento de contratación de actuacións nas rúas Doutor Teixeiro, República Argentina e San Pedro de Mezonzo. Ademais, o Executivo aprobou a apertura do procedemento para contratar 3 obras de mellora da mobilidade na Almáciga, incluídas no programa Urbana Santiago Norte. O Goberno local vai destinar 325.000 euros ás obras de reparación no Ensanche. En concreto, arranxaránse as beirarrúas das rúas Doutor Teixeiro, Santiago de Chile e República Argentina. E repararase o firme en San Pedro de Mezonzo, no tramo comprendido entre República Argentina e a Rosa. A voceira do Executivo explicou que estas actuacións terán un prazo de execución de 3 meses e anunciou que xa se está traballando noutro paquete de pequenas obras para o Ensanche. A estos 2 proyectos también anuncio que se ha elaborado un tercer proyecto de renovación del Ensanche que está encuadrado pues, por muchos pequeños proyectos, tantos como calles hay, incluye todas las calles, y que se irán haciendo en el año 2014, pues irán saliendo paulatinamente por orden del mal estado en que estén las mismas, ¿no? Doutra banda, a Xunta de Goberno acordou iniciar o procedemento para contratar 3 obras do Urbana Santiago Norte. Trátase da creación dun corredor verde entre os parques de Bonaval e a Almáciga, orzamentado en 186.000 euros, a reurbanización da Rúa da Caramoniña, que custará 330.000 euros, e as melloras nas rúas Travesa e Escultora Sorei, cun presuposto de 220.000 euros. Noutra orde de cousas, a Xunta de Goberno adxudicoulle a Coregal o servizo de mantemento do Parque de Salgueiriños, polo que cobrará 96.000 euros anuais. E a oposición foi moi crítica hoxe ca visita que onte realizaban a Galeras a concelleira María Pardo e a xerente do Sergas Nieves Domínguez para coñecer a parcela na que se vai construir o novo centro de saúde do casco histórico. BNG e PSOE decláranse fartos de escoitaren anuncios con respecto a ese ambulatorio que non acaban de concretarse. Dende o BNG, Rubén Cela cualificou de tomadura de pelo que a xerente do Sergas prometa a construción do centro de saúde que xa prometeu hai xusto un ano. Ademais, puxo en dúbida o dito por Nieves Domínguez sobre o ambulatorio de Conxo, porque a Xunta xa ten asegurado que non considera que esta infraestructura sexa necesaria. O mesmo dixo o voceiro do PSOE, que cree que o centro de saúde de Conxo está no limbo, o mesmo que o plan director do clínico. Paco Reyes tamén quixo advertir que, malia as promesas da xerenta do Sergas, en Galeras onte, o único que está adxudicado do centro de saúde do casco histórico é a redacción do proxecto. Insisto, a adxudicación é soamente da redacción do proxecto. E afirma a formalización do contrato é de 14 de agosto do 2013 e unha formalización dun contrato de redacción de proxectos, dirección facultativa de obras e coordinación de seguridade, polo tanto, non da construcción do centro. E achegámonos agora ata a Universidade, máis en concreto a Facultade de Ciencias Económicas, que hoxe celebrou a conferencia de apertura do curso académico. A charla correu a cargo do presidente de Tacoller Iberia, Mediterráneo e África, Filipe Aluar, quen deu as claves do éxito dunha empresa. A Facultade de Ciencias Económicas deu hoxe o pistoletazo de saída ao curso ca conferencia de apertura que tivo como protagonista a Filipe Olar, o presidente da prestixiosa marca de reloxes Tocauer na Península Ibérica, o Mediterráneo e África. Con 39 anos de experiencia no desenvolvemento de marcas de luxo, Olar expuxo as claves do éxito de marcas que levan triunfando no mercado máis de 150 anos. Segundo di, o posicionamento da marca, o rigor técnico e o deseño son piares moi importantes para que un produto triunfe, pero sen dúbida, asegurou Olar, a clave está na creatividade e na innovación. Bueno, creatividad, eso es importante porque no podemos vivir 150 años fabricando el mismo producto. Los productos tienen que evolucionar, tienen que corresponder a la evolución de la sociedad.
A veces hay compañías que pierden el 100% del mercado. Hay productos que existían hace 100 años y que ya no existen. Segundo dixo, marcas como Coca-Cola, Apple, Mercedes-Benz e Tupperware comparten estas características que as levaron ao éxito. No acto tamén se fixo entrega dos premios Tupperware Jael 2013, nos que se recoñeceu o alumno con mellor expediente académico e o estudante máis proactivo da promoción 2009-2013. Máis cousas, as homenaxes a Roberto Vidal Bodaño, protagonista neste 2013 do Día das Letras Galegas, continúan neste outono. Hoxe o Centro Dramático Galego e Teatro do Noroeste presentaron a coprodución Tou por Routou da Lúa e do Sol, obra de temática familiar que estará dirixida principalmente a escolares con 16 funcións matinais e outras 6 pro público en xeral. O Centro Dramático Galego continúa traballando na divulgación da figura de Roberto Vidal Bolaño e desta vez pensa nos máis pequenos. A eles está dirixida a obra Tou por Routou da Lúa e do Sol, na que se apostou pola colaboración público-privada. A montaxe, dirixida por Eduardo Alonso, porá en escena Teatro do Noroeste. Ademais, contarase ca colaboración da Escola Superior de Arte Dramática, xa que parte do cartel son actores que acaban de saír do centro. O propio Vidal Bolaño levou a obra ás táboas ata en 2 ocasións e esta sería a primeira vez que se representa unha vez falecido o polifacético escritor e actor. Non é un texto menor, é un texto importante, xa digo, el o montou 2 veces, a primeira vez con a súa primeira compañía, Teatro do Antroido, e a segunda vez, a man moitos anos despois, con a súa segunda e última compañía, Teatro do Aquí, unha vez en títeres e outra vez con actores en monecos, é dicir, con características moi diferentes. Bueno, esta terceira vez xa tamén é con outras características, desde outra mirada, desde outro momento, pero sendo respetuosos con os autores como coautor e con os autores como somos os directores. A estrea será este venres a 7 da tarde no Salón Teatro. Haberá ata 16 funcións para escolares e 6 máis os sábados e os domingos para todos os públicos. O prezo da entrada é de 10 euros. A partir do día 20, a montaxe iniciará unha xira con paradas en Portugal, Narón e Lugo. A obra vai dirixida a todos os públicos dende os 6 anos. Máis teatro, porque o xerente do auditorio presentou hoxe a programación do ciclo Teatro e Danza, pro que queda de ano serán 14 propostas distintas no Teatro Principal, o Auditorio de Galicia, a Zona C e a Sala Agustín Magán do Centro Sociocultural de Santa Marta. En total haberá 41 funcións de 14 espectáculos, entre elas destacan 2 montaxes que celebran cada seu aniversario. Os 10 anos da compañía viguesa Ensalle, que estará no Principal os días 8 e 9, e os 10 anos da Nova Galega de Danzo, que actuará no mesmo espazo o 15 de outubro. Máis adiante, os días 25 e 26, recibiremos por primeira vez en Galicia o Teatro Nacional Dona María II de Lisboa, ca obra Gil Vicente na Horta. Non será a única compañía portuguesa da programación, porque tamén virán a Santiago a compañía de Teatro de Braga e Seiva Trupe de Oporto. Tamén visitará por primeira vez Compostela a madrileña Producciones Sexpeare. Xa en decembro será o turno da compañía La Fila de Al Lado e Teatro do Atlántico. Doutra banda, a compañía Compostela Pista 4 estreará no Nadal o seu espectáculo de circo Impreuna no Auditorio de Galicia. Pois ainda lles achegamos máis suxestións para o seu tempo libre na nosa axenda cultural. Botámoslle un ollo tamén ás previsións do tempo pros vindeiros días, contámolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Mañá volverá a ser unha xornada inestable con ceos anubrados e chubascos probables en calquera punto do país. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas irán en lixeiro descenso. O vento soprará do sudoeste moderado. No venres os ceos estarán parcialmente anubrados con chuvias febles durante a mañá no oeste da Coruña e pola tarde no resto da comunidade. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán frouxos do sur e do oeste. Para o sábado agárdanse bancos de néboa matinais que darán paso a ceos despexados, sobre todo no sur. Os ventos estarán prácticamente en calma pola mañá e soprarán do norte pola tarde e as temperaturas seguirán sen cambios. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos e ventos moderados que serán do sur pola mañá e do suroeste pola tarde. As temperaturas baixarán, a máxima será de 19 graus e a mínima quedará en 16. No venres amenceremos con orballos que darán paso a ceos anubrados con chubascos débiles. O vento será frouxo do sur pola mañá e do suroeste pola tarde. A temperatura máxima será de 20 graus e a mínima quedará en 14. No sábado teremos ceos anubrados, pero non se agardan chuvias. Os ventos estarán prácticamente en calma e as temperaturas subirán. A máxima será de 22 graus e a mínima quedará en 13. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas, non se movan, que regresamos nun minuto co preguntoiro.